caña, metida en ourizo, non é unha patraña. Magosto, magosto, non vayas co posto. Leva castañas e alegra ese corvo. Castaña, castaña, do chan se apaña. Metida en ourizo, non é unha patraña. Magosto, magosto, non vayas co posto. Leva castañas e alegra ese corvo. Cuidado cos dedos, podes te picar o castiñeiro, protexe o seu froito vital, apañando continuo, metendo nun cesto, deixando secar a castaño solleiro, despois de ben secas, mete yo chasquis que resulta rechamante, e todos sintéticos o tentan enganarte, derivados do petróleo e algún colorante, e demais sustancias que acabaran por danarte, producen trastornos, tamén ansiedade, co paso do tempo mesmo hiperactividade, cando ti te penses que non é pa tanto, pensa que produce ato máis temido cancro, claro que está bodo que te estás alimentando, pero coa túa saúde é coa que estás xogando. Para ser máis caro pode ser máis barato, pero é coa propia morte é coa que estás negociando. Tócanos falar das patacas frixidas, outro xantar con dano que nin imaginas. Un pouco de graxas e un pouco de toxinas, e de aí sai un resultado que se fai coa túa vida. A goma xantana comemola sen decatarnos, comida, bebida e xeados. Ninguén de nós coñece os seus danos, mas cando che reventen os riles falamos. O refresco máis comercializado é adictivo, está feito incluso por algún corrosivo. Descalcifica os osos, dan a tu organismo, e incluso trae problemas dentro do metabolismo. Úsase para limpar óxido en motores, se queres bebelo é que che falta un tornillo. Provoca dano cerebrais e perda de memoria. Preocupación expulsando todos los males dentro de este patrón. Solo pienso en festa, música, cantapote o forte que mira a nueva generación. Juventude, vivo vos a decir que otro que queirá de eso podedes conseguir. O único, hay que insistir,
si no sale trabajo es no quedarse a dormir. Parémonos a pensar o saudable que comemos, sabedes o que inxerides, non o sabemos. Non todo é san, non todo é tan ameno. Hai ingredientes ao noso organismo alleos, al, aditivos, aceite de xirasol, miles de sustancias que potencian o sabor. Temos o glutamato co seu poder matador. Non pasa nada ata que pase por un erro. Tes fame, non comas tonterías. Comete unha froita na nosa cafetería. Esta calmará a túa frodoacné, gran se destrutor da pubertade. Se queredes presumir dunha boca saudable, deixade ese vicio produtor de caries. Se queres presumir de tableta ou ventre plano, chocolate puro que fai menos dano. Thank you.
What?